residentes nos países cataláns. Defensem está apoiada por unha serie de entidades, 24 entidades de diverso ámbito, tanto galegas como catalanas, que podedes consultar unha relación destas entidades no blog de Defensem. A diferenza de outras entidades nacidas en Barcelona e semellantes, Defensem nace estreitamente vinculado á defensa da lingua galega e como unha denuncia ao ataque agresivo que estaba sufrindo e está sufrindo a lingua galega por parte do goberno autonómico, incumprindo unha serie de preceptos legais, como son o Estatuto de Autonomía e a Lei de Normalización Lingüística. Nas eleccións autonómicas do 1 de marzo do 2009 alcanza a maioría política o partido de Alberto Núñez Feijóo. Nese momento toma unha serie de medidas prometidas na súa campaña electoral que atacan directamente a normalización do idioma. Entre eles, unha das primeiras cousas que fai é a reforma por vía de urxencia da Lei de Función Pública para eliminar a obrigatoriedade de realizar as probas de oposición en galego. Supresión das galegoscolas. Non permite a aquelas persoas que queren educar os seus fillos na lingua propia do territorio ter a posibilidade de ter un lugar onde facelo. Supresión do decreto que regulaba, ainda está vixente, pero logo caerá, supresión do decreto que regulaba o emprego do galego no ensino, con o único obxecto de poñer límites, trabas o emprego do galego, en lugar de promocionalo e promovelo, como as leis regulan, indican. Tamén toma unha serie de medidas de prohibición na emisión de programas de radio, na difusión de música en galego, como é o caso do programa Aberto por Reformas, que foi eliminado. E tamén na televisión elimina unha serie de programas infantís que se impartían en galego. Xusto nese momento tamén sae o mapa sociolingüístico de Galiza, da Real Academia Galega, na que, con datos do 2004, vese claramente como os falantes de galego como lingua inicial diminúen, sobre todo naquelas franxas de idade máis pequena, de menor idade, franxas de menor idade. Nese momento de frustración social, de ver como o propio goberno autonómico, en lugar de promover e garantir a pervivencia da lingua propia, do noso patrimonio cultural máis importante, fai todo o contrario, que atacalo ferozmente e atacar ferozmente o que é a normalización dese idioma, do noso idioma, do galego. Xorde nese momento unha serie de movilizacións sociais, de oposición, como é o caso da manifestación convocada pola Mesa pola Normalización Lingüística para o 17 de maio do 2009 en Santiago. En ese momento, aquí en Barcelona, unha serie de xente reunímonos e vimos unha posibilidade, por un lado, de sumarnos aquí en Barcelona a esa manifestación para mostrar a nosa disconformidade coa situación lingüística que se estaba xerando, comezando nese momento. E, por outro lado, tamén vimos unha posibilidade de reavivar, aunque fose
propios falantes cara a súa propia lingua. Temos pensado, de cara ao ano que ven, facer unha serie de charlas, debate, sobre a situación lingüística da Galiza en confrontación con outras linguas minorizadas ou minoritarias que existen no Raval. Creemos que pode ser un debate moi interesante, non? Ver como é a situación do galego con estas linguas que existen no Raval. Contase que son máis de 250 linguas que se falan no Raval. Tamén andamos artellando algún tipo de iniciativa para denunciar a ausencia do galego en entidades e asociacións aquí en Barcelona nas que sí que debería estar presente o galego. Por exemplo, por que non se estuda o galego nalgúna escola de idiomas aquí de Barcelona, ou por que non podemos ser atendidos en galego nas sucursais de Caixa Galicia. Para acabar, eu sí que vou ser breve, a plataforma de FENSEM está formada por unha serie de entidades, como xa dixe, de apoio de diversos ámbitos, que todas individualmente aportan o seu grau de area o que é a promoción do galego aquí en Barcelona. Gracias a todas estas entidades que están moitas delas adscritas a FENSEM, pois podemos ter, por exemplo, radio, podemos escutar aquí en Barcelona radio en galego, podemos ter teatro en galego, música en galego, espectáculos ou conferencias en galego. Pero para que os nosos obxectivos de FENSEM e de todas estas asociacións se cumpran, fai falla realmente o traballo e o compromiso individual da xente, dos cidadáns e das cidadáns que residimos nos países cataláns, na medida das nosas posibilidades. É por iso que vos invito a todos e a todas a participar nas xuntanzas de FENSEM